Capela de Triguas, Parada de Sil. Estamos a unha altura terrible, ainda hai por aquí restos de neve, moito frío, estamos de inverno. Bueno, é dicir, ante todo, que fai un momento encontramos aquí abaixo ao Bruxo Queimán, nos regalou 2 discos, o último de Andrea Pousa, xa falaremos del, categoría, un caballero, logo predes unha grabación en directo porque non ten desperdicio, cuidado, decía alguén ali, están os 2 mellores de Galicia. Me imagino que era polo meu cámara e por el, porque, bueno, ai, que vergonza, bueno. Estamos a unha altura terrible, aquí se celebra unha romería, ou aquí, neste lado, se ve este outro lado dos cañóns do Sil, aí hai un mirador espectacular, a vista de él, este novo, e enfrente está o santuario de Cadeiras, en Sober. O santuario é grande, pero se dicen que había aquí 2 festas, aquí houve unha romería tradicional importantísima, con moitísima festa, moitísima música, gaiteiros, xente comendo, e facían incluso competencia. A música dun lado do cañón dice que se escoitaba aquí os gaiteiros lle pegaban fuerte para ver quen era o que tiña a festa máis grande, non? Bueno, é unha capela sencilliña, das moitas que hai neste país, pero polo enclave, pois creo que se merecía ter un punte aparte no noso blog. Estes 2 días pasados aquí era imposible chegar, coa nevada. Aí non encontramos restos de neve, pero ese xa, ben, xa a cousa está moito mellor. Ese, salindo daqui, deste promontorio da parte alta, podemos acceder, se queredes un momentinho aí, apuramos un pouco e chegamos ata o mirador dos cañóns, porque está, aunque está fora dos circuitos habituales polo que se ven os cañóns, eu creo que este sitio, por altura, a elevación sobre o terreno, é un sitio decente de ver. Cuidado, que grande, alá os viñedos, a primeira saca. Aquí a pista na capela do Torreiro, do Adro, pasou os cortes. Teño unha amiga miña que dice, yo quero muchos a los animales, e el corte es un animal tan bello. Ela fala castellano, pero outro día pillei comendo corzo con castaña. Non importaba comer el bambi. O sea, le gusta mucho el bambi, la conservación del corzo y el bambi gallego, pero outro día no plato mandáballe sin piedad. Non tuvo piedad ninguna. Se comeu un caldeiro de corzo e un saco de castañas. Así está, unha muller de categoría. Mira, xa estamos no mirad isto. Valeu a pena chegar arriba, verdad? Hai que picar a me gusta, que logo non sei se vos gusta, se non me gusta, no, algúns non botan moita má, miran e tal, reproducciones do vídeo, unha enchente, miles a veces, me gustas, ningún, 10, 12, 13, o sea, pasades polo muro casi en la clandestinidade. Bueno, xa vos deixo, mirad que sitio, Hasta logo.